A negociar o máis axiña posible e ben con vontade negociadora e con vontade de chegar a un acordo digno, o Comité de Folga, polo de agora, comprométese a suspender a folga mentes estemos en negociacións. É importante unha cousa Achégate un poquinho, por favor. É importante unha cousa decir que esta nova unidade sindical formada por 4 sindicatos, os dos mayoritarios por Estaje e por CIGA, amplía todavía a forza deste comité, porque o anterior comité representaba pouco máis do 55%, e este comité actualmente é prácticamente o 66%, é dicir, que unha representación moi importante dos traballadores. Onte convocouse o Comité de Folga, asistimos, 4 forzas sindicales, estaban invitadas a 7 forzas sindicais. Hoxe continuamos co este Comité de Folga, intentando darlle solución a un conflito, intentando consensuar unha postura o máis adecuada para todos, e para que sea tamén adecuada para a Xunta de Galicia, para que nos convoque unha mesa de negociación, e tentar darlle salida a este conflito o máis axiña posible, por responsabilidade e por coherencia de cara aos traballadores, de cara á ciudadanía, e de cara a este conflito que xa leva un montón de días, xa non me lembro moi, se son 80 e pico días, unha auténtica barbaridade. E nada, que a Xunta de Galicia se digne a convocarnos, repito, o máis axiña posible para darlle salida a este conflito. Tamén anunciar que as restantes forzas sindicais están invitadas a vir aquí en calquer momento que o acordo. Sabedes cal é un pouco a posición, que información tedes do resto de sindicatos? En principio que se está valorando ou se te dicía que... Bueno, nós non vamos a entrar en valoracións, nin en críticas, nin en virtudes das restantes forzas sindicais, e les sabrán o que teñen que facer como forzas sindicales que son. Se a